Lonxe de decaer, tras 10 días de encerro, os ánimos están cada vez máis altos entre os membros da plataforma en favor do centro de día de Rianxo. A pesar da reiterada negativa da Xunta a acceder ás súas peticións, acaban de recibir unha boa nova, a admisión a trámite da queixa presentada ante o Defensor do Pobo. Da Defensora do Pobo que leva a trámite isto, que se vai a poñer en contacto ca Consellería de Político Social, que é a que nos nega o centro de día, e a ver que é o que dá isto de sí, porque agora teñen que mandar, claro, a resposta a eles e a ver que é o que sale. Bueno, pois é unha esperanza para nós, además unha alegría de que polo menos vai a trámite. Agora, se vai a salir algo ou non vai a salir, eso xa non sabemos. O apoio desta institución contrasta, din, coa discriminación á que se ven sometidos pola Xunta de Galicia e a inacción da que acusan o goberno local. As administracións locais teñen o deber e obriga de facer de mecenazgo da xente que lles está pagando. Entonces, nós ahora mesmo nos atopamos que non atopamos a documentación en regla como ten que estar para solicitar un centro de día. Cal é a metodoloxía de traballo, a quen vai dirixido? Si realmente temos ou non temos suficientes persoas que poidan asistir a ese centro de día. E sobranos xente. Nos alega a Xunta que hai 64 plazas libres. E iso é mentira. Non digamos que a Xunta nos minta. Decimos que entonces Servicios Sociais non está cumplindo co seu traballo. A ver se aquí en Rianxo non temos direito tamén a un centro de día, como hai en moitos sitios, en Dodro, en Boiro e outros sitios así, porque nós nos temos que desplazar a outros lados. Agora que somos xubilados, antes pagamos impostos, e con eses nosos impostos que antes pagamos, temos os mesmos dereitos. Pola dignidade deste pueblo hai que levantarse. E eu chamo a toda a xente que veña aquí a apoiarnos. E quero dicir tamén que cando veñan as eleccións as municipales, eu non sei que nos van a contar os partidos políticos de aquí de Rianxo, porque eu, que veño aquí todos os días un pouco, eu casi non vin a ningún. Que non digan que non hai vellos en Rianxo que collen o censo electoral, e no censo electoral tranquilamente salen as persoas de edade de 60, 70, 58 que xa nos consideramos xa segunda edad, pero o sea que non é unha cousa que eu vexo injustísima, porque se hai sitios, os cartos non hai, se non nos hai, se os rouban, claro que non nos hai. Ata que os folgos o permitan, pensan continuar co encerro e paralelamente xa están a preparar outras medidas de presión das que darán conta cando teñan as autorizacións pertinentes para levalas a cabo.